dicindo que o consorcio ia ser desmantelado, o que non contaba é coa forza que temos como traballadoras e como traballadores para estar hoxe aquí, incluso impoñendo uns servicios mínimos que son totalmente ilegais e abusivos. A presidencia de Pontevedra. Ainda así non conseguiron que a política do medo fixera mella en nós, e agora estamos aquí exixindo algo que por dereito nos pertence, que é a existencia dun convenio colectivo negociado legalmente a través de distintas mesas de negociación onde tratamos de adherirnos ao convenio colectivo da Xunta de Galicia, onde non exiximos nada que ningún traballador nin traballadora se mereza, para existir un proceso de consolidación que se leve a cabo cando ese proceso xa o superamos no 2007, cando todas accedimos aos nosos postos de traballo por medio dun proceso Exiximos que non desmantelen a rede de oficinas I+B, que se contemplen nos orzamentos da Xunta de Galicia o persoal destas oficinas, que están facendo un traballo en todos os concellos de Galicia tratando de descentralizar os servicios que están nas cidades e nas vilas para que poida chegar a toda a poboación posible e para que poida chegar aos concellos do rural, que sempre son os máis desprotegidos e co que menos persoal din. Reclamamos que se celebren os procesos selectivos e que se resolvan todas as irregularidades que a día de hoxe siguen existindo no consorcio e que a nova xerencia non está solucionando. Que se solucionen o tema das listas, que se fagan públicas, para que todo o mundo poda acceder a un traballo digno que ten que seguir ata o final, porque a rede de servicios públicos que se montou e que máis impresionante onde traballamos máis persoas que non merecemos que nos fagan isto. Servicios públicos, calidade, servicios públicos, calidade, servicios públicos, calidade. A todos, en nome da CIGA, quero trasladarvos a felicitación, os parabéns por o seguimento da folga e a vosa presencia nesta manifestación.
Consellería de Traballo non lle serviron de nada as actitudes represivas para impedir a folga. Mas como esas medidas coercitivas non lle produciron efecto, optaron por impor uns servicios mínimos abusivos e ilegais, unha vez que sabían que a folga ia ser un éxito. Estamos ante unha Consellería de Traballo que non ten ningún empacho en conculcar o dereito fundamental como é o dereito á folga e actuar de maneira represiva e autoritaria. E non entenden as razóns nin respeitan os dereitos sindicais de manifestación e de folga. Mas fracasaron totalmente, pois a folga foi todo un éxito. Porque non nos deixaron, non somos Facía que denunciar o uso fraudulento e partidario que o PP está facendo da administración en beneficio propio e saltándose a legalidade vixente. Só así se pode entender que o director xeral da Función Pública emite informes sobre cuestións que non son da súa competencia, co único objetivo de botar abaixo unhas oposicións negociadas e acordadas no propio consorcio e que non foron postas en tela de xuicio, como demostraron os dous autos que sentencian que non se atopan elementos que implicasen a paralización das oposicións. Este mesmo proceder estáse a usar para botar abaixo diferentes aspectos do primeiro convenio das traballadoras e traballadores do consorcio, negociado no mes de marzo, aprobado na mesa de negociación e ratificado polos 4 comités de empresa. Malia que a Dirección Xeral da Función Pública recoñece que non lle corresponde emitir informes sobre o dito convenio, aínda así faino de xeito partidista en contra dos intereses das traballadoras e dos traballadores. A CIGA non admitirá baixo ningún concepto ningún rebaixe no convenio negociado e acordado. Hai conxuntura de grave crise económica como consecuencia da aplicación de receitas neoliberais. Son precisamente os usuarios dos servicios que presta o consorcio o colectivo que merece maior atención por ser os sectores sociais máis desfavorecidos socialmente e, por tanto, os que sufren de xeito máis duro as consecuencias desta situación. Non podemos permitir que se pretenda destruir emprego e desmentar servicios como medidas contra a crise. Todas as oficinas de igualdade e benestar e todas as súas traballadoras e traballadores son necesarios. Oímos aceptar un paso atrás en materia de prestacións sociais e do seu carácter público. Calquer recorte deste servizo e a súa privatización contará co noso máis absoluto rexeitamento. Estamos ante unha Consellería de Traballo e Benestar que está a facer uso partidista, ideolóxico e antigalego dos servicios públicos, cunha orientación galegofóbica amosada nos cambios de denominación e simbología das escolas e agora coa pretensión dun novo regulamento que supón un novo ataque ao noso idioma. O Partido Popular ten usando o consorcio como instrumento electoral, cunha estrategia basada na mentira, na calumnia e na falsidade contra as súas traballadoras e traballadores. Todo isto co apoio de algún medio de comunicación escrito que todas e todas coñecemos. O persoal que goberna continúa deslegitimando o persoal mediante a deformación e a mentira. O objetivo de desprestigiar a profesionalidade do personal do consorcio para desmantelalo e justificar o seu despedimento. A Conselleira de Traballo, Beatriz Pato, a Secretaria de Xeral, Susana López Abella, esa mentireira confesa que tiña que estar pesada e o xerente Roberto Rodríguez, que tamén non. Aquí é un personal do consorcio, non toleraremos máis insultos nin falsedades e exiximos a aplicación do convenio negociado, a celebración das oposicións paralizadas, a estabilidade para todos os traballadores do consorcio e dos seus programas e, por tanto, a continuidade de todas as oficinas más B e de todos os seus traballadores e traballadoras, incluído, evidentemente, as 61 traballadores e traballadoras